De Centro Ocupacional Hispanés, os invitamos que veáis a exposición de Pintando el Mundo, que nos ayudou Luca Laborosa Gabriel Tuzón, e espero que os guste a exposición, e agora vou a proceder a ler unhas frases. Vale. O día 3 de decembro, Día Internacional das O día 3 de decembro, Día Internacional das Persoas con Discapacidade, foi proclamado o 14 de outubro do ano 1992 pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas. Neste ano, a parroquia de Perlío Botandá o Centro Ocupacional Hispanés co obxecto de mellorar a situación das persoas con discapacidade. Centro polo cal pasaron moitísimas compañeiras que deixaron en nos o prazer de compartir os distintos momentos do centro. Xa transcurriron 27 anos e certamente a andaina pola inclusión social aínda lle quedan moitas etapas por cubrir. Este ano centra o esforzo no empoderamento das persoas con discapacidade, a normalización da diversidade, os apoios para un traballo digno, accesible, universal, entre outras demandas, seguen os seus camiños para a consecución dunha sociedade xusta, sostible e diversa, como conta a nosa exposición. Ora voy a dar paso al alcalde Gumersindo Galego. Bo día, pois, gracias por favor por presentarnos este acto e por presentarnos esta exposición hoxe aquí. A verdade é que é un orgullo para o Concello que Hispanés presente esta exposición aquí, porque a colaboración do Concello de Fene con Hispanés ven de hai moitos anos, non? De feito, bueno, pois, como decía el, este centro ocupacional que se montou ali en Perlío, despois todo o centro do Castro, e que hoxe que vosotros que tedes diversas capacidades traiades esta exposición aquí de fotografía, tal e como nos estamos vendo por diante e tamén que hai que mirar por detrás, reflexe as capacidades que de verdad tedes para o mundo do arte e quizás a sensibilidade superior que tedes para plasmar en estas fotografías pois todo o que queredes plasmar. Esas diversas capacidades vémolas que as tedes e que as estades desenrolando moi ben nos distintos talleres ocupacionais que tedes, porque xa non só é no tema da agricultura, no tema do taller de serigrafía e en todas esas actividades que, gracias aos grandes aos monitores que tedes no centro, desenrolades e que creo que vai a ser un futuro moi prometedor para esta asociación e para o futuro que vai a ter en FENE, a ampliación precisamente dese centro, do centro do Castro. Por tanto, eu desde aquí, desde o Concello, vos animamos a que sigades nesta línea e que mostredes a vosa capacidade para realizar exposicións como esta e moitas máis que virán e moitas máis cousas que faceredes e que contedes sempre o Concello de Fene para ser o primeiro sitio onde se presenten e ter o orgullo que temos de terlos aquí na casa con nós. Gracias.